a competencia do Concello non é unha competencia de emprego, realmente é unha competencia en materia de suelo, pero crear suelo industrial no que poder asentar empresas que creen postos de traballo é unha competencia exclusivamente municipal, non? Que ten que ser supervisada pola Xunta de Galicia, pero é unha competencia municipal, e polo tanto, fíxese importante poder crear suelo para poder ter empresas. Eu, cando estaba de alcalde, recordo que precisamente por non haber chan en Vilar do Colo, nos estábamos cada mes, naquele momento, despachando a unha, dúas empresas que se querían instalar en Feni, que lles teñíamos que decir que non tiñamos suelo para poder instalarse, non? E empresas que crearían riqueza e crearían oportunidades de futuro para os nosos veciños. Por lo tanto, competencias limitadas, pero con matices, non? E con respecto a esa reforma da administración, eu creo que sí é necesaria unha reforma da administración en este país, non? Porque é certo que non temos demasiados funcionarios, como di moitas veces a xente, temos, de feito, o número de funcionarios por habitantes en España dos máis baixos da Unión Europea, non somos para nada o país que máis funcionarios ten, ao contrario, somos dos que menos teñen, pero sí que é certo que a administración eu creo que ten demasiados niveles, é absurdo que haxa, desde que se crearon as comunidades autónomas, que haxa concellos, mancomunidades, diputacións, comunidades autónomas e un goberno central, non? Para min son moitos niveles, hai descoordinación, hai duplicidade de competencias, ademais, entre elas, e no caso dos concellos non está nunca claro determinadas cuestións se son competencia do concello, se son competencia das comunidades autónomas, neste caso a Xunta de Galicia, e como o concello que está máis cerca dos vecinos, ao final o concello acaba cargando con todo, pero cada vez ten menos cartos para pagar o que fai, non? Por tanto, creo que sí que hai que reformarlo, non? Pero o PP se equivoca totalmente, e creo que máis que se equivoca interesadamente no que está facendo, non? Para min a solución pasa por algo tan básico como suprimir as diputacións provinciais. Eu creo que unha vez que hai gobernos autonómicos, as diputacións provinciais, que son unha administración do século XIX, que ven das Cortes de Cádiz, cando non existían autonomías, cando este país non estaba descentralizado, hoxe non ten sentido ningún. Por lo tanto, suprimir as diputacións provinciais, transferir parte das súas competencias ás comunidades autónomas, á Xunta de Galicia, sobre todo as que supoñen financiarlle aos concellos pequenos servicios que non se poden pagar os propios concellos, e outra parte das competencias e, sobre todo, os recursos, transferirlos aos concellos. Aí sí que nos aforraríamos moitos cartos, porque prescindiríamos de moitísimos diputados provinciais no conxunto do Estado e prescindiríamos, sobre todo, de un nivel que neste momento non ten sentido ningún. E logo, cos concellos, eu creo que tamén procede, non a trapallada que se está facendo con cesuras e con Oza dos Ríos, que é unha tontería que agora o PP non sabe nin como resolverla, nin como salir do que planteou aí, non? Pero sí que desde o Goberno Central ou desde a Xunta de Galicia, por lei, sí se pode obligar aos concellos que teñan menos de X habitantes a fusionalos, é dicir, aqueles concellos que non señan rentables, que non teñan capacidade para subsistir por sí mesmos, a fusionalos. E aí tamén xa implicaría unha reducción de concelleiros moi importante, unha reducción de alcaldes, pero faríamos, por unha parte, concellos viables, porque terían un número de habitantes suficientemente importante, e con financiación, porque suprimindo as diputacións, parte dos moitos miles de millóns de euros que xestionan as diputacións os financiarían os concellos. E a outra parte, insisto, a Xunta de Galicia. Pero claro, o que fai o PP é todo o contrario. O PP suprime concelleiros en moitos concellos, pero non suprime concellos. Co cal, un concello pequeno pode darse o caso, e vai a pasar, que quedará únicamente coa figura do alcalde. Pero o concello non se suprimen simplemente os concelleiros. E se lle vacía de competencias. As súas competencias se lle pasan ás diputacións provinciais. Co cal, o que nos atopamos é, temos o mismo número de concellos, o mismo número de administracións, reducimos a representación democrática, porque o que facemos é suprimir políticos que na meirande parte dos casos non cobran nada, porque a maior parte de concelleiros deste país son concelleiros de povos medianos e pequenos que non cobran, que fan o seu traballo sin cobrar un solo euro, co cal non aforramos nada en sueldo dos políticos, pero suprimimos políticos que antes tiñan capacidade de decisión e que eran elexidos directamente polos cidadáns, para esa decisión que tomaban eses veciños, eses políticos elexidos polos cidadáns, darlle ás diputacións provinciais nas que o seu presidente e os seus diputados non son elexidos polos cidadáns, son nomeados directamente polos partidos políticos. É dicir, restámoslle dereitos aos cidadáns, lle damos máis poder aos partidos políticos e neste caso lle damos máis poder ao Partido Popular, por eso fai o Partido Popular, que é quen históricamente máis poder ten nas diputacións provinciais e máis goberna as diputacións provinciais. E non se suprimen concellos, porque eses concellos que quedan sin competencias, que quedan vacíos e que quedan a mellor con un alcalde nada máis, siguen votando para elexir ao presidente da Diputación Provincial e para elexir aos diputados provinciais. Por tanto, en fin, eu creo que é unha medida populista, salir públicamente dicindo que se vai a carregar non sei cantos postos de políticos, pero de políticos que non cobran nada, na maior parte dos casos, por lo tanto, aforro cero, se lle resta democracia aos cidadáns, se lle resta representatividade aos cidadáns,
e se reforzan unhas institucións que desde logo son moito menos democráticas que os concellos, que son as diputacións provinciais. Non vai valer absolutamente para nada, máis que para ter unha, bueno, pues unha administración máis débil e para que os ciudadanos teñan menos democracia, simplemente. Hablábamos antes, Iván, del ámbito del empleo, y si hablamos del ámbito del empleo no podemos dejar de hablar del sector naval. Asistíamos recientemente a esa botadura del LHD Adelaida para la Armada australiana, y ahora, bueno, a partir de ahora, ¿cómo se ve el panorama desde el PSOE de Feña? Pois, eu creo que tan negro como ven os propios traballadores, non? A situación é alarmante, porque a pesar dos fuegos artificiales de Pemex, que di o presidente Feijóo todos os días e que di o Partido Popular, o de Pemex nesta comarca de momento se traduciu en nada, non? O único que hai unha promesa de facer os quimiqueiros famosos, pero claro, unha promesa que ten serias dificultades para poder concretarse, non? En primeiro lugar, o que di a Armada de México é que a Navantia lle vai a pedir un presuposto. Bueno, a Navantia lle piden presupostos moi habitualmente, e Navantia se presenta moi habitualmente a concursos. Outra cousa é que che pidan un presuposto e outra cousa é que ti finalmente fagas ese traballo, non? Pero ademais ten unha dificultade engadida que todo o mundo sabe, que é o tema do veto para a construción civil que ten Navantia, non? Eu creo que non hai ninguna armada no mundo que teña buques quimiqueiros, non? Os buques quimiqueiros son para Pemex, non son para a Armada de México. Polo tanto, Pemex é unha empresa civil e os buques quimiqueiros son uns buques civiles. Vale, facemos a triquiñuela e además o decimos públicamente, non se preocupen, que además vamos a engañar a Unión Europea porque os buques quimiqueiros, en vez de que os pida Pemex directamente, os vai a encargar a Armada de México, e como se encarga a Armada de México, son buques de guerra, non? Claro, eso que o sabemos todos na calle, eu me pregunto, a Unión Europea vai a ser, non sei, vai a mirar para outro lado, vai a ser tan inxenua como para que unha mentira que o propio presidente da Xunta recoñece que é unha mentira, lle vai a colar para poder autorizar a construción deses buques quimiqueiros dentro dos hosteleiros de Navantia? Eu o vexo complicado, non? Polo tanto, insisto, ojalá se concrete, ojalá se podan facer os buques quimiqueiros aquí, pero, de momento, o único que hai é un anuncio de que México lle vai a pedir un presuposto a Navantia, nada máis, non? Pero lle vai a pedir a Navantia e lle vai a pedir a outros estaleiros por aí adiante e o fará onde seña máis rentable, non? Por lo tanto, de momento non hai nada realmente encima da mesa, non? E cal é o futuro? Bueno, eu creo que o PP ten, ademais de todo o que poda conseguir, e, insisto, o gallá saia o de Pemex e o gallá se podan facer aquí os quimiqueiros e moitas outras cousas máis que se podan facer, pero ademais de toda esa actividade comercial que eu creo que ten que facer a Xunta de Galicia, que ten que facer o Goberno de España, de presentarse a concursos a nivel internacional, como foi o tema de Australia, o tema de Noruega, bueno, pues, poder conseguir fabricar barcos para outros países e para outras armadas fundamentalmente, e dentro de ano e medio xa no sector civil, porque o veto realmente en un ano e medio está caído, está resolto ese problema, pero ademais o PP ten unha solución moi fácil, que é facer o dique flotante, non? Por dous motivos que eu non me canso de repetir e que o din os traballadores todos os días, porque o dique flotante, por unha parte, é o único que pode dar carga de traballo inmediata para os asteleiros da ría, porque realmente un buque, desde que se encarga, se gaña o concurso, se diseña, pasan ao final ano e pico, 2 anos, hasta que empeza a dar carga de traballo real no asteleiro, pero o dique flotante é algo que xa está plantexado, que está en riba da mesa, que podería empezarse a traballar nel xa a día de hoxe, polo tanto, é o único que pode dar carga de traballo xa, a única opción real para evitar o futuro negro que temos a corto e a medio plazo, e porque ademais nos permite avanzar nun sector como o sector de reparacións, que é o único que está dando neste momento beneficios na ría, que é un sector en expansión, no que Navantia ademais é moi competitivo e no que está tendo unha moi boa liña de traballo nos últimos tempos, e con ese dique flotante, como todo o mundo sabe, aumentamos a capacidade dos asteleiros da ría para poder reparar buques de maior tamaño dos que se reparan neste momento e, polo tanto, poder ensanchar o noso mercado nese sector, co cal é unha solución a corto e a medio plazo para dotar de carga de traballo os asteleiros a día de hoxe, pero unha solución a largo plazo para poder seguir expandindo o sector de reparacións, que eu creo que é realmente o que máis futuro ten na ría e que ademais o cree, bueno, pues, moita xente da que está falando deste asunto, non? E ademais é unha solución barata, relativamente barata, non? Porque son, comparado cos millóns de euros, e non quero facer demagoxia, pero cos millóns de euros que se está falando para rescatar a Bankia ou para rescatar o conxunto da banca española e para tantas cousas para as que se nos di que non hai cartos, pero logo vemos que hai 50.000 millóns de euros para rescatar os bancos, realmente o dique flotante é unha cantidad de cartos insignificante para o que son os presupostos xerais do Estado, e ademais un compromiso do propio Partido Popular cando estaba na oposición e un compromiso do Partido Socialista cando estaba gobernando, que deixou encalzado durante a súa etapa de goberno. Por lo tanto, é tan fácil como que o Partido Popular se decida
e diga adiante a esa infraestructura. O problema é que, bueno, creo que non hai vontade política, creo que o PP xa cando marchou do goberno na época de Aznar, o plan que tiña clarísimo era privatizar Astano, neste caso, e de feito, todos recordamos que aquelas axudas ilegais que o goberno de Aznar lle deu a Astano, que a Unión Europea logo sancionou e froito das cales se aplicou o actual veto para a construción civil, aquelas axudas o goberno de España as coñecía desde o mes de xaneiro de 2004. En marzo de 2004 foron as eleccións, houve o traspaso de poderes, o goberno de Aznar non lle dixo nada ao goberno de Zapatero cando foi aquel traspaso de poderes e lle estallou o balón na cara ao goberno de Zapatero daquela non. Había un intento clarísimo aí de privatizar os hosteleiros, porque ao final o que nos diría Aznar, bueno, señores, aí estas sancións da Unión Europea, a única solución, como pide Europa, é privatizar e hoxe estaría o hosteleiro pechado como están os demais que se privatizaron. Non? Afortunadamente se conseguiu salvar aquela situación aplicando este veto para a construción civil e creo que os plans do PP a día de hoxe se retomaron outra vez e sigue sendo a privatización do hosteleiro. Unha solución absolutamente desgraciada, porque ningún hosteleiro español que se teña privatizado tivo aguantado moito máis aló de 3, 4, 5 anos, salvo que xa naceron como privados, como pode ser o caso de Barreras en Vigo, que, en fin, que ten tamén serias dificultades. ¿No? Bueno, ya para terminar, hablabas del dique flotante, una demanda que ya ha sido más que puesta sobre la mesa por parte de los trabajadores, y parecía que esa infraestructura era viable económica y técnicamente con esa visita del consejero de Industria, aquí Javier Guerra, al Concello de Ferrol. Posteriormente, el presidente de la SEPI, Ramón Aguirre, anunciaba unas mesas, unas comisiones de trabajo para volver a analizar su viabilidad técnica y económica, unas comisiones que ya han comenzado a celebrarse y que el horizonte que se maneja para, digamos, clarificar si es posible o no es diciembre, ¿no? Bueno, ¿cómo se ve eso desde el PSOE? Bueno, a mí me recorda isto que sempre se di habitualmente, ¿no? Que cando un non quere facer algo en política crea unha comisión e eu creo que neste caso é outro tanto do mismo, non? Desgraciadamente sospeito que esa comisión pois o que fará será ralentizar o tema no tempo hasta que definitivamente acabe morrendo, porque a realidade non supere con outras circunstancias, non? Pero bueno, ojalá vaya para algo, pero eu desconfío moito, porque se o PP tivese intención de facer o dique flotante, ten informes de sobra feitos, o goberno anterior do Partido Socialista xa deixou un informe feito no propio ministerio no que avalaba a construción do propio dique flotante, había reservado unha cantidad de cartos a mitade, concretamente do custo do dique flotante para no borrador de orzamentos xerais do Estado. E se o PP quixera facelo, podería simplemente, cando aprobou os orzamentos ahora hai mes e pico, metelo neses orzamentos e poder aprobalo. Bueno, pues veremos cuál es el futuro que depara al sector naval. Portavoz del PSOE en FEN, Iván Puentes, muchas gracias por haber estado aquí en Espacio Abierto. Gracias a vos, muy tarde. Y a ustedes también, muchas gracias por haber estado ahí. Nosotros nos vamos ya hasta el próximo día aquí en Espacio Abierto, en Televisión de Ferrol.